Sabes o que é un parque natural? Un parque natural non é só unha fermosa paisaxe. É natureza, é historia, é vida. É o lugar onde se xuntan terra, auga e aire, formando un ecosistema único. Sen dúbida, as dunas de Corrubedo e lagoas de Carregal e Vixián na Coruña son un lugar único. Este parque natural é un dos ecosistemas máis fascinantes de Galicia. A duna máis grande de Galicia, as augas tranquilas das súas lagoas e a fauna que vive aquí, non hai nada igual. É un refuxio de aves en perigo de extinción e unha xoia natural que debemos cuidar. Para axudar, debemos comezar respetando as normas do parque. Non deixamos rastro, o lixo sempre se leva connosco. Non debemos molestar aos animais nin tocar a flora que forma parte da súa casa. Coidando estes lugares, podemos asegurar que seguirán sendo un refuxio para as xeracións vindeiras.